Ben, boas noites. Damos comezo a sesión ordinaria do mes de xaneiro, primeira do ano 2019 ordinaria, coa primeira punto, aprobación actas anteriores de 5 e 26 de xullo de 2018. Se teño algo que sesinar sobre as mesmas. Dase por aprobadas, entonces. Sí. Nós queríamos facer constar que aí atrás tiñamos un acordo para, cando se acumulase un retraso como que temos neste momento, se trouxese sempre unha das vellas, digamos, unha das atrasadas e algunhas das recientes. En este momento, quero recordarlle a toda a corporación que estamos a falta de 8 actas do pleno e non nos trae máis que as de xullo. Si seguimos a este ritmo, bueno, son 2, é verdad, pero son 8 as que faltan, as que temos atrasadas. Deberase de facer un esforzo, entendemos, para que podamos, de alguma maneira, fiscalizar ou poder ler con certo criterio as actas, traer algunha das últimas, porque insistimos que hai 8 atrás, hai 8 esperando, 8 plenos, entende? E, polo tanto... 8 incluindo os extraordinarios, supoño, non? Claro, sí. Claro, pero non deixan de ser actas. Non son deixan de ser actas que hai que aprobar. E, polo tanto, pedimos que se faga un esforzo, especialmente porque parece que se está esquecendo aquel acordo, xa que dentro do sistema gestiona ou se aparece a acta do pleno de setembro, o cual indica que, aínda que non este aquí para aprobarse, pero si está no sistema, o cual indica que se está traballando de forma correlativa, esquecendo aquel acordo que tomamos aquí de facer as vellas e algunha das novas para evitar precisamente esquecementos e falta de control. As actas de plenos extraordinarios son máis doadas de elaborar e, polo tanto, virán máis de un ano no 21 plenos, pero tamén, bueno, ahora temos a fase de corrección por parte da normalizadora lingüística que, bueno, supón un pequeno atraso, pero, bueno, intentaremos que vaya o máis rápido posible. Damos por aprobadas, entonces, as actas e pasamos ao punto 2, que é a proposta de alcaldía para a adhesión ao convenio polo que se establecen as bases de cooperación entre a Deputación Provincial da Coruña e os concellos de Boiro, Pobro de Camiñal, Porto do Son, Rianxo e Ribeira, para regular o proxecto Parque Arqueolóxico da Idade de Ferro, os castros dos Paraestamáricos. Ben, pois, como saben, xa é un convenio que se ofreceu a través da Diputación da Coruña para crear un parque arqueolóxico, neste caso, con un roteiro establecido, con información suficiente e que fará unha chega económica que permitirá crear todas esas ferramentas de comunicación, chamamos planos, páxinas web, aplicacións informáticas, realidade aumentada, o que sexa, o que se considere preciso, e tamén poderá realizarse investimentos nos castros de cada concello. Sabemos que no caso da Pobra non temos un castro de propiedade municipal aínda, esperamos poder telo, e se non, pois habrá que recurrir a fórmulas de convenios, cesións ou algo parecido para poder levar a cabo. En todo caso, se incluyen esos 5 concellos, ainda que as actuacións nos castros se limitarán aos concellos de Arousa Norte, Boiro, Pobra, Rianxo e Ribeira, e Porto do Son entra a participar solamente na parte, digamos, de promoción e de todo máis. O castro co que entra Porto do Son, que é sobra coñecido, pois está excavado, está musealizado, está perfectamente visitable, pero, sin embargo, tanto Porto do Son como a nós nos interesa que entre dentro desta ruta, porque non tería sentido facela sin que os castros de Baroña estiveran incluídos nunha ruta de castros da Barbanza, non?
Por lo tanto, se lle propuxo ao Concello de Portosón, estiveron de acordo e participan de esa maneira, beneficiándose de aparecer en toda a promoción que se pode facer dos castros. Si, bueno, como puderon ver no convenio, pois se creará unha xestora, unha comisión formada por 2 representantes de cada concello, un deles será terá que ser o alcalde ou alcaldesa que lle corresponda, e o outro pois será unha persoa máis ben con perfil técnico que non político. Iniciamos entón o turno de intervencións e se hai alguma dúbida ou algo que comentar, pois seguimos. Portavoz socialista. Boas noites a todos e todos. A dúda, entón este convenio non está dotado cos 500.000 euros que se nos decía antes de comprar, o sea, está dotado con 500.000 euros este convenio. Entón, outra dúda, o sea, se nós neste momento non temos un castro para traballar nel, a anualidade que correspondía á Pobra do ano 2019 acumúlase para o 2021 ou sucesivos, ou ese cartos que corresponderían á Pobra se repartirían entre os outros tres, o sea, Ribeira, Boiro e Rianxo. Pregunto. Bueno, vale. Bueno, eso, outra pregunta. O sea, neste convenio, eu que vin é que certamente donde pon, non, os dous representantes das corporacións municipais no mesmo punto di que se poden asistir a sesións técnicos especializados, pero que non teñen dereito a voto. Eu, a ver, entendo que a arqueoloxía é algo moi complicado, moi específico, e que non sei se ao mellor sería que os especialistas, o sea, profesores de universidade ou que corresponda, puderan ter ou polo menos voz ou emitir informes para que o resto dos plenos das corporacións de cada concello podan saber bueno, se as decisións ao mellor tomadas polo equipo de xestión eran as adecuadas ou que non, porque ao final entendo que isto bueno, así non é transparente porque é algo parecido a Arousa Norte. Arousa Norte o deciden os 4 alcaldes e o resto dos plenos das corporacións non temos información, ou, bueno, ou si, por exemplo, hai maiorías absolutas, como se houve anteriormente, non tiñamos absolutamente ninguna información de ningún tema, de nada. Si se volven a repetir circunstancias similares, pois ao mellor volve a pasar o mismo con este tema. Nunca sabe se as decisións que se toman están de acordo cos especialistas. Ademais, para min, entendo que é un tema complexo, porque despois no punto 14 di que o apoio administrativo é por parte da Diputación, administrativo, asesoramento xurídico e económico, pero non técnicos. Entón, os técnicos, habrá que dispoñerlle dunha partida para eles, para se perdes un tempo en facer algún traballo, pois terá que ser remunerado, digo eu. E outra, pois eso, vexo que se volve a facer o mismo convenio pois nunhas circunstancias parecidas a Arousa Norte. Despois, porque no punto 3, no punto segundo, no apartado 3, di que os informes, bueno, a interpretación de dúbidas vailas a facer os Consello de Dirección despois dos informes emitidos polos funcionarios das corporacións locais que se designen en cada caso. Entonces, sigo dicindo, é como a Arousa Norte, vai o secretario de cada concello que teña a presidencia, entendo que debe ser algo parecido. O sea, é que, a ver, aquí, por facer a comparativa, pois visto isto, o sea, que está ben facer o convenio, totalmente de acordo, pero non sei se se podería mellorar en algúns destes aspectos por parte das corporacións locais. Ben, boas noites. Desde logo, BNG vai votar a favor, porque, de feito, presentamos unha moción neste sentido, neste e noutros sentidos. Nos parece fundamental
a recuperación e a posta en valor de todo o noso patrimonio, desde logo do patrimonio arqueolóxico tamén. Si este convenio pode servir para sacar a luz, para incluso chegar a ter a titularidade pública sobre o caso da Croa, sería un avance importante neste sentido. De feito, se presentamos unha moción foi porque estábamos vendo que os outros concellos estaban xa levando a pleno a asignatura do convenio e non sabíamos que pasos estaban dando por parte do Concello do Goberno do Concello da Pobra do Caramiñal. O convenio, desde logo, é un convenio bastante xenérico que logo se terá que concretar nas accións concretas que se vayan desenvolvendo, pero ao BNG nos parece interesantísimo e nos parece fundamental que poida haber esta cooperación entre todos os concellos da comarca para non solamente para poñer en valor o patrimonio, sino para contar con un recurso cultural e un recurso turístico máis e, desde logo, incluso xenerar emprego ao seu redor. ¿Lo Partido Popular? Bueno, buenas noches. Nosotros también vamos a votar a favor de la suscripción del convenio, aunque creemos que es mejorable en muchos aspectos. No sabemos hasta qué punto es negociable o no el mismo, pero entiendo que cada uno expresar opiniones sobre el mismo puede hacer que todo sea mucho más farragoso dentro. Pero sí que nos llama la atención, igual que el portavoz del Partido Socialista, que creemos que tiene que tener más peso los informes técnicos, que realmente son la gente que sabe si las actuaciones que se van a proponer son las adecuadas o no en cada sitio. También queremos que adolece cuando nos explica la inclusión del municipio de Portodosón, realmente en el convenio tendría que especificar que realmente la participación de Portodosón es como se nos dice. Entendemos que es así, pero creemos que si al final vamos a firmar un convenio que nos va a obligar a todos, debería quedar reflejado para que no haya después problemas en el reparto de los fondos o de las circunstancias que se firme. Igual que ahí nos llama la atención cosas como, por ejemplo, cuando dice que cualquier modificación del convenio requerirá el consentimiento unánime. Y creo que al final esas cosas pueden ser en su momento un atranco o un atraso para una limitación para realizar a cabo. Pero bueno, entendemos que se hace de buena fe, que el fin es el que recuperar parte de nuestro patrimonio histórico. Creo que es importante ponerlo en valor y por eso vamos a votar a favor de él, confiando en que en la medida que se pueda, supongo que lo negociarán, consensuarán y mejorarán. Ben, efectivamente, o convenio non foi redactado por os concellos, sino que foi proposto desde a Diputación e, por tanto, non houve posibilidade de que nos o modificáramos. Ni siquiera se plantexou eso por parte de ninguna alcaldía das que participan. A similitud con a Lousa Norte, tratase de que sexa un órgano reducido, non plenario, un órgano director. Vamos a ver. Na aplicación do convenio vai haber decisións políticas e decisións técnicas. As decisións políticas poden ser canto finalmente se dedica ao que é a promoción da ruta, do parque, e canto se dedica realmente ás prospeccións. En que realmente parece que ocorre bastante doado, 100.000 para a promoción e 15.000 para cada un dos concellos, pero bueno, eso está por ver, realmente. É moi xenérico, como decía a portavoz do BNG, non entra a concretar nada, porque eso se fará máis que nada ca memoria que despois se elaborará e que se elaborarán técnicos. As actuacións nos propios castos, evidentemente, serán as que marquen os técnicos. Non teño nin idea, nin me atrevo a decir absolutamente nada sobre iso. Queda todo un pouco pendente desa memoria que se elaborará e de poder levar ao cabo. Eu tamén botei en falta o que dixo o portavoz do Partido Popular de que quedara un pouco recollido que Portosón entra nesas condicións, co cal eu tive as miñas dúbidas de se realmente finalmente era así ou non. Falando cos outros alcaldes de Arousa Norte pensan que sí, pero bueno, a verdade é que quería falar coa Diputación para que confirmaran. En todo caso, pois, se realmente impoñen se impoñen que ao final entre Portosón en igualdade de condicións, pois temos que aceptarlo, claro. Non vamos a decir que non participamos porque entra Portosón. Pero en principio o que estaba falado era eso e o que se falou co alcalde de Portosón e o visto por parte do Concello de Portosón. Veremos unha vez que se comece a desenvolver o mesmo. Isto, digamos que, pois, o paso xurídico imprescindible para empezar a desenvolver todo o proxecto.
Nós creemos que non ten máis que beneficios para o Concello. E xa digo, volvo a insistir no do Castro da Croa, o objetivo é conseguir facelo público a un precio razonable. E aparte que, bueno, como saben, non podemos nos marcar o precio libremente que nos parezca, sino que ten que ser con un estudio técnico, que creo que xa se informei algunha vez, non sei se nas comisións de seguimento, ou non estaba o BNG, non sei, pero é difícil de realizar por motivo de que, non creo que o falamos no uso do remanente, porque hai un ben patrimonial ali que é difícil de valorar en sí mesmo, non? Si nos podemos excavar unha vez que esa propiedade do Concello e resulta que aparecen, pois, cantidad de tesouros, por poñerle, pois o propietario podrá arrepentirse o precio que aceptou, non? Pero o que se fai nestes casos é ver os casos previos onde houve expropiacións semellantes e son moi variados. Hai incluso quen foi a unha transacción judicial e saliu máis alto que saliu máis baixo. Entonces, é bastante difícil. Nos utilizamos como referencia o precio de solo rústico de protección forestal incrementando ligeiramente e facendo diferencias entre o de rústico de augas e o rústico forestal, porque son, evidentemente, teñen unhas condicións ligeiramente diferentes na lei, pero, bueno, non está todavía o precio acordado e non sabemos se podremos comprarlo definitivamente ou se habrá que chegar algo mellor a algún acordo de cesión ou de convenio de custodio do territorio, que tamén se fai hoxe en día, e se non tamén sempre nos queda a opción que sería menos atractiva de recurrir ao Folgoso Vello, ao xacemento que apareceu ali tamén, que da mesma época. Pero, bueno, a verdade que dentro do proxecto e tal como está pensado, encaixa moitísimo mellor o Castro da Croa. Tamén podemos incluirlo sin excavarlo, que sería, evidentemente, unha pena. Por tanto, vamos a esperar a despois deste pleno. Tenemos conversas de novo ca familia e espero que no próximo pleno podamos ter un acordo para mercado. Unha palabra. Bueno, non me contestou si os cartos que o Concello da Pobra non poñer a disposición. Si non temos donde invertilos no propio Castro, se poden invertir nos accesos, mellorando os accesos, outro tipo de cousas. Pero, bueno, sempre o interesante neste caso, que aparte, xunto co de Rianxo, son os únicos que están ainda sin excavar nada e sin coñecer. Bueno, de Rianxo creo que non estou moi seguro, pero creo que tampouco foi excavado nunca e, por tanto, non se sabe realmente o valor que poden chegar a ter, non? Entón, que o de Neixón, bueno, non creo que o Castro máis excavado de Galicia, e o por aí andará, e o de Ribeiras tamén están moi avanzados e, por suposto, o de Baronia. Bueno, pois... Realmente non te podo contestar exactamente porque nos veríamos nunha situación un pouco complicada, claro. Bueno, pois eso, nada, puntualizar que eu tamén vou votar a favor, me parece algo, bueno, un recurso máis turístico para ofrecer, pero, bueno, a ver, lendo o convenio, pois me parece que en transparencia pois está un pouco corto, que se se pode mellorar no futuro todas estas cousas, as aportacións dos técnicos e a transparencia, pois ao mellor sería mellor para a sociedade. Por lo general esperamos ou... Sí. Escoitando o que usted nos di a respecto da propiedade do caso da Croa, que parece ser o referente máis importante ou o mellor situado neste caso, unha pregunta dentro do BNG. Houbo contactos con todos os propietarios? E se houbo contactos con todos os propietarios, cantas houbo, cal foi o resultado vamos, a sensación deses contactos, porque está visto que non se comproba ainda nada. Ben, contesto agora ou prefire? Contactos houbo con a súa familia, porque é a propietaria da maior parte onde está a Croa e le ten varias parcelas, non só a máis grande nesta clase, que ten algunhas máis, e digamos que ese é a chave, non? Se non conseguimos mercar esa, pois de pouco vale mercar as do perímetro, evidentemente. A parte tamén ten o acceso peonil, digamos, a través de parcelas propias desa familia, e a sensación foi que sí, que se podría mercar, pero, bueno, non sabemos realmente en que precio estaban pensando. Se falou de cantidades, eles tampouco fixeron ninguna proposta concreta, pero desde o punto de vista, se me pregunta a miña sensación, eu creo que sí podemos mercarlo, e o sabremos na vindeira semana. Pero, algo máis? Por parte, non? Ben, bueno, simplemente, en canto a transparencia, bueno,
xa digo, a Lousa Norte funciona como funciona. Eu propuxen cambios cando cheguei e tampouco foron moi aceptados. Entonces, tampouco creo que neste caso creo que un modo de funcionamento que utiliza a Diputación noutros parques semellantes, iso que era non é o nombre, Consello de Dirección, Consello de Dirección, no cal hai representantes 2 de cada concello, pois máis que suficiente, non? Sendo 5 concellos, 10 persoas no Consello de Dirección. A transparencia, pois, un pouco dependerá de información a disposición que teña cada alcaldía e tamén un pouco do que pregunten. Pero, bueno, en principio, comprometemos a trasladar toda a información que sea necesaria. Ben, pasamos entonces a votación, ahora que se reincorpora o señor Andrade. Xusto. Votamos con votos a favor. Apróbase por unanimidade e pasamos ao punto número 3, que é unha moción do Grupo Municipal do PSOE sobre a política do Goberno galego en relación co financiamento das entidades locais. Ten a palabra a portavoz. É o Concello a administración máis próxima á cidadanía e que está en contacto directo cos veciños. Tamén asumen os concellos competencias impropias que deberían asumir outras administracións. Cada concello ten as súas circunstancias e prioridades e deberíamos contar cun financiamento axeitado e non depender dun reparto de fondos discrecional. O plan único da Diputación, pois nos fondos do POS, distribuírse en base a criterios objetivos como poboación, superficie, número de parroquias e esforzo fiscal do concello. Ese sistema debe ser o camiño para que outras administracións públicas se ofrecen total transparencia na asignación de fondos e permite total autonomía municipal para decidir que investir cada concello. En este caso, reclamar a Xunta de Galicia transparencia tamén no reparto de axudas. Propoñemos que os fondos para os concellos se repartan de xeito objetivo. Os acordos son regular mediante unha lei autonómica consensuada ca FEGAM o financiamento dos concellos galegos. Segundo, establecer as partidas non finalistas dentro do capítulo de transferencias totais da Xunta de Galicia con destino ás entidades locais, así como de determinadas subvencións que os concellos perciben anualmente de xeito recorrente coa seguinte modificación da porcentaxe de participación, coa finalidade de integrarlas no Fondo de Cooperación Local. Terceiro, crear un fondo específico anual formado polas transferencias non executadas no orzamento da Xunta de Galicia con destino ás entidades locais. Cuarto, establecer exercicio 19 os criterios que rexan o reparto de subvencións da comunidade autónoma a favor das entidades locais e que garantan a igualdade de acceso para todas elas cunha convocatoria pública a que concorrerán todos os concellos en igualdade de oportunidades. E quinto, establecer un acordo para que o canon da agua se reparta con criterios en igualdade de reparto, onde as entidades locais podan recibir o investimento do 50% das recaudacións que se levan cada concello. Pero no BNG estamos ben satisfeitos de como se vai desenvolvendo, de cales son as consecuencias precisamente do POS, do plan único, que se aprobara no pleno da Diputación de novembro de 2016, onde o noso compañeiro Xosé Regueira tivera unha participación ben importante non solamente na redacción, sino na filosofía, que recolle ese plan. Hasta tal punto estábamos satisfeitos que fai prácticamente 2 anos, en marzo de 2017, xa este grupo presentaron unha moción precisamente relativa á distribución dos recursos da Xunta de Galicia aos concellos con criterios obxectivos e transparentes, que aínda recollendo un único acordo, prácticamente engloba os que veñen expostos na moción da nosa compañeira do PSOE, da señora García. Estamos totalmente de acordo en que o diñeiro que chega desde que se reparte, que se distribúe, máis que nada que se distribúe desde as administracións da Xunta de Galiza e hasta os concellos deberán rexirse absolutamente por términos de absoluta transparencia e, ademais, donde os criterios de igualdade e equidade foran prioritarios. Hasta agora non están sendo, dificilmente o será co goberno ainda co partido que goberna en Santiago, pero, dende logo, estamos absolutamente de acordo en que, unha vez coñecido os bons resultados que o POS está dando e os criterios que se utilizan precisamente para
a distribución en ese plan, estamos totalmente de acordo cos acordos que nos presenta o PSOE e imos a votar a favor. O Goberno ten a palabra, por favor. Boas noites a todos e a todas. Bueno, nós tamén vamos a votar a favor. Consideramos que o plan único da Deputación foi un acerto. Desde logo, pois, supuxo unha gran axilidade en todo o que é a tramitación do que antes eran pois tantas subvencións ao simplificarse pois simplemente a este plan, non? Ademais, dá maior autonomía pois a administración local, que é onde realmente pois podes ser moitísimo máis realistas, non? A hora de propoñer proxectos que realmente respondan ás necesidades da veciñanza e, ademais, é moitísimo máis transparente porque se basa nos criterios totalmente físicos, uns criterios claros, non? E obxectivos. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor, creemos que a Xunta acertaría e, ademais, pois, sería unha forma de distribuir pois, os recursos de todo de maneira xusta e transparente, e non pois, en base a tanta susceptibilidade como coa que salen pois, tantísimas subvencións ou moitas das subvencións que veñen desde o Goberno autonómico. Vamos a votar a favor. O Partido Popular. Bueno, pues nosotros vamos a votar en contra. Supongo que no es porque no compartamos ciertos argumentos, pero entendemos que realmente ya existe un fondo de cooperación local, que realmente cumple esos requisitos, que cada año se dota con más dinero, que cada vez crece más, incluso independientemente de que la comunidad autónoma y el gobierno de Galicia ha disminuido sus ingresos, y creemos que, oye, es un camino que se ha emprendido, que realmente son 390 millones de euros que se reparten entre los ayuntamientos a nivel de subvenciones, que podemos gustarnos más o menos, pero creo que estos calificativos que siempre dicen ustedes de falta de transparencia y falta de objetividad, pues hombre, lo que está documentado, está documentado. Gustará más o menos, gustará más las formas de hacerlos o querrán hacer las dos formas. Creo que las cosas van a cambiar, pero entendemos que lo que hay es que acometer ciertas obras y hay que tener otros recursos para poder dinamizar y sobre todo equilibrar lo que es el territorio. Por eso nosotros vamos a votar en contra. Entendemos que el sistema ha funcionado aceptablemente bien y creemos que es mejorable como todo, pero creemos que ese es el camino a seguir. Si me permiten, mire, les diré que estamos ahora mismo con subvencións que publica a Xunta, que as publica todas á vez. Podemos ter a previsión de ir preparando proxectos, pero nunca coñeces o contido da publicación hasta que efectivamente se fai pública do decreto de publicación da subvención. É un traballo inxente para o Concello, para traballadores, para políticos, para todo o mundo, e moitísimas veces traballo que non conduce a nada porque os criterios que se utilizan son máis que discutibles. Vostede di que funcionan, que falamos sempre da objetividade. Mira, eu vou poner un exemplo. A de dotacións públicas que sale este ano, que nos vamos a presentar, 40 puntos se dan en base á importancia que terá a obra para o Concello. E con esa frase se resume 40 puntos da subvención. Nunha subvención que poden entrar instalacións deportivas, hasta pavimentacións, bueno, prácticamente calquera dependencia municipal. É completamente subjetivo. Debe de estar medio de outra forma. Deben de tender hacia o que se fixo co plan único. E despois, o de Aguas de Galicia, eu teño que dicilo como alcalde que traballei ese asunto especialmente. 10.000 euros se solicitaba para ampliación da rede de saneamento na obra na fase 3 da Ribeiriña, que xa estaba incluída de feito, só que a propietaria puso problemas a última hora, despois conseguimos convencela, pero xa non tiñamos 10.000 euros. Reunión co director xeral, reunión cos técnicos, solicitud por escrito, nunca houve resposta. En 4 anos, nin tan siquiera 10.000 euros lle deron ao noso Concello. Iso non pode ser. Iso tense que distribuir en base a criterios xustos, claros e objetivos, efectivamente. Ainda que sexan, podemos estar máis ou menos de acordo con eles, pero que sexan sempre os mesmos e que non podan ser adaptarse á cor política de turno de cada Concello. Por tanto, eu lle pido que dentro do seu partido traballe porque isto cambie, porque creo que é de justicia que non dependa da simpatía nin do mellor facer, que eu non creo que dependa disso, porque a mí cando me ve un veciño ou veciña
a pedir algo, non porque sexa máis ou menos simpático ou porque sexa da cor política ou nosa ou contraria, lle digo que non ou que sí, sino en base de si é necesario realmente o que está propoñendo. Por lo tanto, creo que xa o dixo o noso portavoz, nos estamos completamente de acordo e eu que o vivo diariamente non podo deixar de apoiar a moción. Pois nada, agradecer xa a explicación a fixo o señor alcalde, co cal agradecer o voto afirmativo e nada máis. Polonia. Sí, abundar en que precisamente se algo ten de bo bueno, entre as cousas boas que ten o plan único precisamente é a facilitar, non? De que todas as líneas de subvención que antes estaban tan divididas agora aparezan xuntas, facilitando precisamente o traballo non somente do Concello, sino o traballo diario, sino tamén o traballo de produción, de creación, de redacción dos orzamentos e, desde logo, utilizar criterios que sexan totalmente objetivos, que sexan limpos, que sexan equitativos e que sexan transparentes, porque a documentación, por moi documentada que este, é unha cuestión non por eso é transparente. Acordamos de algún xeito cando na Diputación, precisamente xa que falamos do plan único da Diputación, no ano 2013, na Diputación da Coruña resida gobernada polo PP, as subvencións nominativas eran dun 31% e eran do 28% en 2014. En 2016, xa co novo goberno na Diputación, esas subvencións nominativas apenas chegan ao 5%, apenas sobrepasan o 5%. E recordar que o último expediente de modificación de decretos que se fixo precisamente no goberno da alcaldía co presidente Diego Calvo, o Partido Popular, destinou máis de 4.500.000 euros. Isto significa o 95,85% dese expediente de modificación de créditos a subvencións nominativas para os concellos gobernados nese momento polo PP, mentres que para os concellos gobernados polo PSOE dedicou un 2,62 e os concellos gobernados polo BNG 1,49 euros. Eso non é equidade, eso non son objetivos, non é maneira de repartir o esforzo dos galegos e das galegas, os impostos que pagamos os galegos e as galegas en función da cor do goberno do partido que está gobernando en Santiago. Por lo tanto, unha vez máis, reiteramos o noso apoio aos criterios e aos criterios do POS e, desde logo, aos acordos que a concelleira García expón na súa moción. A portavoz do goberno, non máis. Partido Popular. Bueno, ni quería seguir, non sabía iso que non para máis, pois estamos un pouco a seguir. Votos a favor entonces da moción, votos en contra, e apróbase con 5 votos en contra. Pasamos ao punto número 4, que é unha moción tamén do Grupo Municipal do PSOE solicitando medidas para paliar a falta de efectivos na Policía Local. Ten a palabra a portavoz. Coñecíase desde fai tempo que se iba a adiantar a idade de xubilación da Policía Local debido a un real decreto que entrou en vigor a principios de ano que permite xubilarse aos asentes con 59 anos. É necesario tomar medidas para minimizar o efecto das xubilacións, posto que pode haber un repunte da inseguridade debido a que nestes intres temos un número de efectivos policiais insuficiente. Para realizar o cálculo do número de policías necesario por habitante, utilízase as recomendacións da Unión Europea que cifra este dato en torno a 2 policías por 1000 habitantes, ou que indica a Federación Española de Municipios e Provincias, que recomenda a todos os concellos de España que conten cun mínimo de 18 policías por cada 10.000 habitantes. O acordo que se propón é convocar as prazas necesarias para evitar que os asentes que continúen nos seus postos teñan unha sobrecarga de traballo, ademais dun problema de inseguridade para a cidadanía. Polonia. Perdón. Sí. Perdón a compañera. Estamos totalmente de acordo en que a situación que en este momento presenta, a situación en canto a efectivos no corpo da Policía Municipal é realmente lamentable. Se viñamos de uns ratios absolutamente escasos, por non decir raquíticos, e, polo tanto, agora nos encontramos aínda peor.
temos para nós que non se mirou con demasiado cuidado nin con demasiada precaución e antelación o que se nos viña en riba, porque era ben coñecido que a entrada da lei da modificación, da nova modificación e, ademais, toda a cuestión das idades e da xente que levaba algún dos efectivos traballando nos iba a deixar como estamos agora. Ademais, prevendo que temos posiblemente, teñamos dentro de 4 ou 5 meses ou 6 unha nova baixa. Por lo tanto, o número que agora temos xa é reducido en si mesmo, non en absoluto cumple con ningún dos ratios que establecen nin a FEM, nin a Unión Europea, nin siquiera a Unión Galega de Policía Local. Estamos falando de que cando mínimo que sería coa FEM non atopei o ratio que poda recomendar a FEGAMP, pero que a FEM dá un mínimo de 14 axentes para un concello como o noso, que serían 17 se tomamos en conta os criterios da Unión Europea. Agora mesmo, incluso con unha persoa de baixa médica, como pode suceder multitud de veces en un grupo como ese e en calquera, realmente a situación é problemática. E ademais é problemática porque temos un convenio suscrito con relación coa Axencia Galega. Quixera que me corrixan, pero empezar entre que se comeza o trámite de solicitar unha serie de axentes para o Concello e telos realmente con nós, traballando nas nosas rúas, pode pasar moitos meses, en algúns casos cercanos ao ano. Por lo tanto, coincidimos completamente co sentido da moción do PSOE. Desde logo, estamos a favor de que se traballe por convocar as plazas necesarias. Recordemos que, non recordo mal, outro día nas comisións informativas o alcalde falou apenas de convocar ou de solicitar 3 plazas. Sinceramente, pensamos que é unha cantidad escasa, pequena, insuficiente para cubrir as necesidades do noso Concello e, polo tanto, entendemos que habería que ir a que a nosa moción determinase, ou que esta moción determinase, ou que no debate desta moción se determinase o número de plazas que se deben convocar mínimas, o número mínimo para poder ofrecer a nosa veciñanza a cuota de seguridade que necesitamos. Entendemos que ahora non temos guardias polas noites precisamente pola escaseza de medios, problemas no traballo de fin de semana, que supoño que se pagan con horas extras, e, polo tanto, entendo que, ademais de acordar para convocar as plazas necesarias, eu entendería que sería necesario acordar tamén cantas consideramos que son necesarias. Ben, pois, efectivamente, é un problema grave, co cal nos atopamos neste momento, pero que foi bastante difícil de prever e de poder actuar. O decreto de prexubilación levase falando desde fai moitísimos anos, todos os anos era inminente, todos os anos parecía que iba a chegar e non daba chegado, por tanto, hasta a publicación do decreto non podíamos realmente convocar prazas para cubrir esas presuntas xubilacións que se iban a dar, que tampouco tiña esa garantía hasta que o persoal afectado presenta oficialmente a súa solicitude de xubilación. É un tema moi complicado que, ao noso xuicio, queremos que instancias superiores de diferentes do Concello deberían de ter tomado cartas no asunto e propoñer solucións, porque agora mesmo, por exemplo, xa cambiaron un pouco a situación con respecto ao que comentei na comisión informativa, porque, de feito, me informou o secretario hoxe, vamos a ter problemas porque todavía non se publicou a lei de orzamentos do Estado, como saben, non se aprobou. Por lo tanto, non sabemos todavía a tasa de reposición que hai na Policía Local, que o ano pasado foi do 110%, teria que ser con mínimo 100% para repoñer as 3 prazas que se xubilan e, por tanto, estamos un pouco pendentes. Igual nos vemos na obriga de romper o convenio, de disolver o convenio que tínhamos asignado coa Axencia Galega para poder convocarlas nos mesmos,
porque, claro, dan hasta o 31 de xaneiro para comunicar o número de axentes de plazas que precisa o Concello. Evidentemente, rematou o seu prazo e non temos a posibilidade de comunicar. A Xencia comunicou que pode ser que promovan unha segunda convocatoria, porque isto lle está pasando a máis concellos, evidentemente, un problema generalizado que uns nos afecta de unha forma e outros de outra, e que pode haber unha segunda convocatoria. Nos vamos a esperar a que salga a lei de orzamentos, saber cantas plazas podemos convocar, e a partir de aí sabremos se seguimos dentro do convenio ou a convocatoria a fai o propio Concello. Pero o problema xa está sobre a mesa. Efectivamente, estamos pagando horas extras para garantir polo menos as gardas nocturnas no fin de semana, e é unha situación insostible para o Concello. Solicitamos, tamén están informados, 5 auxiliares, como ven sendo habitual, isto había que solicitalo antes do 31 de decembro, 5 auxiliares para os meses do verán. Bueno, este ano saben que empezaron en xuño e remataron en decembro. Uns empezaron o 15 de xuño e remataron o 15 de decembro, e outros empezaron o 30 de xuño e remataron o 31 de decembro. E a maiores solicitamos 3 máis para que nos autoricen para poder contratarlos xa e poder, por lo tanto, cubrir de maneira máis satisfactoria as gardas necesarias, pero todavía non recibimos contestación. Nos queremos que a Dirección Xeral, que a Xencia Galega tiñen que ter previsto isto e tiñen que ter arbitrado ou previsto medidas que nos permitiran actuar de forma máis inmediata e máis rápida, pero non foi así, e xa se chamou en decembro, se chamou en vísperas, se chamou cando chegaron as solicitudes dos 3 policías que presentaron a súa xubilación o 1 de xaneiro, e xa un presentouna tamén, efectivamente, vai ser en xullo, nos meses de xullo e agosto, previsiblemente tamén se xubilará un 4º policía. Por lo tanto, o problema está aí, nos estamos intentando solucionarlo da mellor maneira posible. Tiene a palabra o portavoz do Partido Popular. Bien, pues nosotros estamos totalmente de acuerdo con la moción. Creemos que realmente hay que reponer las plazas necesarias. Realmente creo que habría que hacer un estudio para establecer cuáles son las plazas necesarias, pero al menos reponer las plazas que se han jubilado. Entendemos que la dificultad del proceso y del procedimiento, pero también creo que ya se podía haber convocado, independientemente de tener que esperar a la aprobación de los presupuestos generales del Estado, alguna de ellas, para no tener las carencias que tenemos hoy en día. Pero bueno, nuestro voto va a ser a favor de la moción. Palabra, por favor. Bueno, pois nada máis que se a Xencia Galega non decide rapidamente, pois iso que se convoque desde o Concello as plazas tanto para auxiliares como para funcionarios. Depende da lei de orzamentos do Estado, hasta que se publique non podemos. Pero non están prorrogados os orzamentos. Bueno, están prorrogados, pero lo que se prorroga son los créditos, no, digamos, el texto normativo de la ley. Por eso estamos en una situación de indefinición que nos lleva a esta situación. Seguramente lo que hagan este año es volver a prorrogar lo que indicaba el año pasado, pero hasta ese momento no tenemos tasa de reposición. La pregunta también podría sacar un decreto que prorrogara el texto de ley antes de la aprobación. De hecho, sí, podrían prorrogar como hicieron en diciembre con el tema del incremento retributivo, pero bueno, desconozco su avance. Por eso digo que son outras administracións que tienen que ter tomado medidas, pero bueno. En todo caso, informar, bueno, seguimos co turno, despois o que quería informarles é que non podemos sacar as plazas que queramos. Estamos igualmente sometidos á tasa de reposición. De qualquer maneira, o que estamos a vivir é unha situación que nace de cando nós antes decidamos de que no acordo votamos en falta que cando se fala das plazas necesarias e non se define a cantidad, vaya, hai unha serie de ratios, como, insisto, o que nos
o que pedirían menos policías locais a este Concello sería o da Federación Española de Municipios e Provincias, con 14, de que fai tempo que eso non se está entendendo. Aplicamos os ratos cando nos convén en certas cousas, en contedores de lixo, en número de luminarias, en non sei que, non sei cantos, pero en unha cuestión esencial como é a seguridade cidadá e o cuidado desa seguridade cidadá, fai moito tempo que se ven incumplindo. Se ven incumplindo e, polo tanto, eso se encadella despois que se xa estaba enfermo, despois rompeu unha perna. Entón, claro, ven un problema da tasa de reposición que non se permite dar un xeito. O caso é que estamos en condicións que son difíciles garantir a seguridade e, desde logo, a sensación de seguridade no Concello. Entendemos dentro do BNG que hai unha posibilidad, porque a lei de 4 de 2007 do 20 de abril precisamente fala, de algún xeito fala deso, cando fala de mobilidade, non? Convocar a mobilidade, solicitar mobilidade de outros concellos, propoñendo mobilidade desde outros concellos. Non sei se o goberno a considerou ou se ten que desbotala precisamente tamén en conto a tasa de reposición. E esa sería, polo menos, a nosa primeira proposta, a cuestión de mobilidade, para sair deste primeiro paso e depois ver que é o que se fai. Ademais, como acaba de decir o alcalde, aquel convenio que nos criticamos un pouquiño cando se aprobou, agora é un corsé que nos está oprimindo e que nos ten atados de mans. Bueno, eso é o que... Bueno, realmente o convenio pode romperse no que o Concello considera oportuno. Sí. E se dixen antes que se é necesario, pois nos desvincularemos e este ano temos que convocar. De feito, hasta creo que permitía excepcionalidade, non estou moi seguro, en caso de que o Concello necesitara. Pero, bueno, a nos resultaba moi cómodo porque non temos que facer o proceso nin poner traballadores, tempo de traballadores e traballadoras a realizar o proceso de selección. Ben, tomaremos nota do tema da mobilidade e veremos se é posible, e se é posible, pois tamén o consideraremos. Pero, bueno, non quero insistir. Bueno, sí, quero agarrar tamén unha cousa. Houve unha praza que houve que amortizar por a entrada o asente que se subiu anterior a estos, pois houve que amortizar porque entrara o proceso, non recordo moi ben como era o tema, pero no proceso de entrada no cuadro persoal, pois non era información necesaria, por decirlo de alguma forma. E, por lo tanto, esa plaza houve que amortizada e xa perdemos unha aí. E agora, pois, a ver como sale a tasa de reposición. En canto a ratios, o límite está nun concello como o noso, penso eu, porque hai un número de asentes que permite cubrir todas as gardas da semana e a partir de aí un concello máis grande pode vivir máis tranquilo tendo 2 asentes en que non cumpla ratio. Un pequeno como o noso que non sexa capaz de manter todas as gardas sí que ten un problema. Por lo tanto, o ratio para nós con 20 seguramente incrementado para asegurar sempre a posibilidade de cubrir as gardas de maneira efectiva. Por non se apartera máis o portavoz do Partido Popular. Algo máis? Pois votamos a moción, entonces, votos a favor. Apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Municipal do BNG relativa á adhesión do Concello ao convenio que tratamos no punto 2. Ten a palabra o portavoz. Efectivamente, isto está relacionado co que xa aprobamos no punto 2 por unanimidade. En realidade, o acordo que propón esta moción é acometer todos os trámites precisos que permitan a adhesión ao Concello ao convenio. Parece ser, entendemos, que non é necesario ningún trámite previo a adhesión, máis que a aprobación no pleno, polo que se ve. Pero o acordo o que pretendía era que se dean todos os pasos necesarios para que o convenio funcione. É dicir, non sei se é necesario, por exemplo, a compra dos terreos ou non, se iso é exigible, en certa maneira xa aclarou ese punto cando falamos da asignatura do convenio.
si hai que elaborar algún proxecto de actuación desde o Concello, se iso xa se fai directamente desde a dirección do proxecto, ese tipo de cousas. É dicir, como cando presentamos a moción descoñecíamos realmente cales son os trámites que hai que seguir, o que pretendemos, ou a nosa intención a presentar esta moción é que se faga todo o necesario para que ese parque arqueolóxico da Idade do Ferro sexa un éxito rotundo no que participe a Pobra do Caramiñal ponendo en valor o castro da Croa. O socialista. Nada, que xa ratificarse no punto 2, a ver, votamos a favor e nada máis, votar a favor igualmente. Xa está un pouco contestado, non? Pero creo que non sei, realmente non é unha subvención das que, por exemplo, obrigan a certificar a propiedade dos terreos, etc., porque un convenio será a memoria despois a que defina as actuacións, a memoria que será feita por persoal técnico, cada concello escollerá o seu representante aí, ou, bueno, tamén habrá, non sei se habrá que sacar vai funcionar con asesores técnicos, digamos, pero despois tamén a memoria seguramente terá que sacarse a concurso público, que previsiblemente costará máis de 10.000 euros. Pero, bueno, eso será un pouco que marquen os servicios jurídicos da Diputación, de aí as asesores que ponen a disposición os servicios jurídicos para levar a cabo o convenio. E, por ahora, non podo dicirle moito máis. Eu espero que non signifique un problema e que podamos chegar. Xa digo, eu creo que podría valer tamén un convenio de cesión durante X anos, donde realmente, si estrictamente non poden realizar no suelo rústico de protección do patrimonio, non poden realizar, por exemplo, tarefas forestais, non deberían de ter os piñeiros que teñen ali plantados hoxe en día. Entonces, si realmente o que queren é ter unha explotación forestal, o mellor é que acepten o trato e compren terreos no outro lado e se dediquen a súa explotación forestal. Pero, bueno, se non pode ser por custodia do territorio, convenio, pois o mellor sería a través da compra. Ahora mismo non podo dicir moito máis. Non sei se me preguntou algo máis. Algo máis? Votamos entonces a moción xa. Votos a favor da moción. Aprobouse por unanimidade. E pasamos ao punto 6, moción do Grupo Municipal do BNG en defensa da sanidade pública galega. Ten a palabra, neste caso, o señor Casado. Sí, boa noite. Ben, esta moción ven a colación da situación que está padecendo a sanidade pública galega, coñecida por todos e por todas. Nos últimos días son distintos os colectivos, tanto profesionais como plataformas en defensa da sanidade pública, que se están manifestando en defensa da sanidade pública fronte ás políticas que o Partido Popular está desenvolvendo desde o ano 2009. A política sanitaria de Núñez Feixóo frente á Xunta de Galicia ao longo destes anos está ponendo en perigo a propia sanidade pública e ten un fin moi claro, convertir o dereito á saúde nun negocio para os seus grupos afíns, favorecer uns poucos para que fagan negocio a costa da enfermidade de moitos. Toda a política sanitaria do PP tivo como fin a privatización e o desmantelamento do sistema sanitario público en base a recortes continuos e de por o recurso da sanidade pública ao servizo dos intereses privados para poder facer negocio, insisto, ca enfermidade das persoas. Durante os últimos 9 anos, o goberno do Partido Popular impulsou todo tipo de medidas que afondaron neste desmantelamento, reducción de orzamentos, de reducción dos profesionais, reducción de camas, privatización masiva de servicios, derivación de doentes a centros privados, etc. A atención primaria foi o ámbito da sanidade pública galega onde con máis intensidade se sufriron eses recortes. Nos orzamentos da Xunta do ano 2019 destínanse 188 millóns de euros menos que os que había no 2009. E, as consecuencias son tremendas e todas as padecemos, masificación de consultas, cupos desbordados, reducción de profesionais, non sustitucións, as listas de espera dunha semana, 10 días para o médico de familia, peche de axendas, saturacións, etc. Frente a isto hai unha unanimidade entre sindicatos, colexios profesionais que dende logo non teñen
vamos, non poden ser acusados de simpatizar, por exemplo, co BNG, moitos deles, plataformas sanitarias, organizacións profesionais, doentes, bueno, todos eles denuncian o grave deterioro que está provocando as políticas sanitarias do Partido Popular, non? Entón, neste momento crítico, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno da Corporación aprobar os seguintes acordos. O primeiro que é que o Pleno do Concello da Pobra insta a Xunta de Galiza a cubrir todas as plazas que por diferentes motivos quedan sin cubrir con reiterada frecuencia no noso centro de saúde, non? Especialmente o caso de servicio de pediatría, que, como xa sabedes, o BNG xa ten presentado varias iniciativas aquí tamén para que se cubran esa plaza que sempre queda sin cubrir cando o profesional a persoa que desenvolve ese traballo come unha baixa por enfermedade ou por vacación, ou que se vai de vacacións. O segundo punto é que o Pleno do Concello da Pobra do Gramial está xunta a tomar as seguintes medidas para ratificar esta política sanitaria. O primeiro, o aumento do orzamento destinado á sanidade, o dimensionamento e estabilidade dos canos de persoal, convocatoria de todas as plazas vacantes en todas as categorías, contratos estables e dignos, sustitución dos profesionais pola totalidade da ausencia, aumento das plazas de formación de especialistas, etc. Eliminación das listas de espera, contratando personal e tendo operativos todos os recursos dos que dispón os Sergas, porque moitas veces se deriva, non se poden a traballar todos os recursos que ten, todas as camas e os quirófanos, e, por lo tanto, se deriva a sanidade privada innecesariamente porque hai recursos que non se están poñendo a disposición, plan de mellora da atención primaria, incremento do investimento ata chegar como mínimo a un 20% do orzamento, recuperación das herencias da atención primaria con capacidade resolutiva e orzamentaria, incrementar as plazas de especialista en pediatría, en medicina familiar e comunitaria, mellorar os equipamentos nos centros de saúde e nos PACs e garantir os equipos completos de profesionales nos PACs. Reverter as privatizacións e a xestión propia dos servicios sanitarios e a eliminación dos copagos farmacéuticos. Quero falar para o Concello Socialista. Por suposto que vou votar que sí a esta moción que en moitas reiteradas veces se presentou no mesmo sentido por parte do Partido Socialista en similar, o co argumento mismo, porque sempre se di que parecía un eslogan que os recortes matan, e efectivamente os recortes matan. 3 mortes hai poucos días no servicio de urxencias do Hospital Clínico e unha anterior nun centro de saúde. Por lo tanto, que a saúde non os gobernos non deberían xogar ca saúde dos cidadáns, e parece que sí que se está a facer. Os recortes no noso centro de saúde vai a la máis da pediatría, vai a facelas, non hai, cando hai vacacións, unha baixa, non se cubren as vacantes e se acumulan ao resto de facultativos, ás veces están desbordados e son persoas humanas e cando se vai ás consultas vaise porque hai algunha doença e cando están saturados, pois evidentemente ás veces poden ter erros que son normales debido a tanta acumulación de traballo. É un tema que nos afecta a todos os cidadáns, independentemente da cor política ou como pensemos, pero é algo moi grave. Cerran camas, non se contratan aos profesionais, falta de recursos incluso no material sanitario, material que ao mellor se trae de China e que por aforrar que non é o mesmo que o que viñan comprando con anterioridade e, todo eso vamos a sufrir e Dios nos colla compensados tamén. Tengo a palabra o Concello de Sanidade, Miguel Marcos. Ben, boas noites a todos e a todas. Bueno, pois creo que se resumiu moi ben no que hasta ahora se comentou neste punto, non? Dende o Concello realmente sempre se puso na mesa, sempre se defendeu en todas as reunións que tuvemos, tanto con conselleiros como conselleiras, como directores da área sanitaria, pois a reposición do persoal cando vai de vacacións. No seu momento tiñamos o problema que tiñamos
pois coa pediatría que tiñamos pois unha persoa que debería de estar xubilada, pero tiña pois unha prórroga durante varios anos nunha situación que bueno, era moi precaria para o noso concello. Agora hai unha pediatra a xornada completa, pero seguimos tendo carencias, pois, como ben se decía, cando hai vacacións, cando unha persoa necesita, pois, coller os días de asuntos propios, etc. E creo que nese punto sempre vamos a reclamar, creo que todos estamos de acordo, en que é necesario cubrir todas esas ausencias para que a atención sea, pois, a necesaria de calidade. Evidentemente, durante todos estes anos, ben se ve a merma que hai na sanidade galega. Non falaba aquí o compañeiro que había que empregar un 20% dos presupostos só en atención primaria e realmente, pois, é verdade, incluso os expertos falan de un 25% que sería o necesario para crear unha atención primaria, volver a unha atención primaria de calidade, cando ahora mismo se está invertindo pois o 12,6% do presuposto, a diferencia é ben grande. Evidentemente nos encontramos pois con moitas carencias nos centros de saúde, creo que a atención primaria é o que máis mermou neste tempo, e iso equivale a que haya despois pois tamén unha merma nos grandes hospitais, porque moita xente acude aos hospitais polas carencias que teñen os centros de atención primaria e despois satúranse os hospitais con moitas veces consultas enfermidades que podrían ser perfectamente tratadas e miradas nun pack de atención primaria si contaran cos medios suficientes que debían de ter, pero como non os teñen, pois acaban derivando ao hospital ou a xente acude directamente, e iso fai moitas veces que haya masificacións. Evidentemente, isto é unha merma que se ve continuamente. É a precariedade laboral que temos hoxe en día. É verdade que hai certas figuras, como pode ser pediatría, e algunha máis, onde hai falta de profesionais, pero realmente hai falta de profesionais porque a precariedade laboral que se dá no Servicio Galego de Saúde fai que non haya eses propios profesionais. Temos moitos profesionais galegos e galegas traballando en países veciños como Portugal e noutros, donde non veñen porque ali lle dan unha estabilidade que aquí non consiguen, non? Aquí nos encontramos con xente que pode chegar a ter 5 contratos nunha semana, xente que para cubrir unhas vacacións ou unha baixa, en vez de ter un contrato de interinidade, pois durante o tempo que dura a baixa, pois o contratan o lunes, o venres danlle de baixa, non lle cotizan o fin de semana, o lunes volven a contratar, 2 días, un día sí, un día non, hasta fai pouco ben sonado foi un programa de televisión onde había unha enfermeira que falaba de que en ano e medio tuvera 500 contratos. Iso creo que é un resumen da precariedade que hai neste Servicio Galego de Saúde. E despois as privatizacións. Evidentemente, as privatizacións van en contra de todo o público. A precariedade que hai e todas as incidencias que vemos día a día en todos os servicios e estes grandes hospitais que se fan pois privatizando moitísimos servicios están a orde do día, non? Creo que a sanidade é algo moi importante, creo que a deriva que está tomando últimamente non é boa para a cidadanía, e creo que hai que dar pois un xiro moi grande para volver a ter esa atención sanitaria de calidade que temos e que nestes momentos é gracias ao esforzo e ao sacrificio dos traballadores que moitas veces en situacións moi precarias son capaces de levar o traballo adiante, non? De sacar consultas de 50, 60, 70, 80 persoas cada día, iso pois é moi loable, pero realmente é unha merma da calidade pois que é imposible seguir con ese ritmo. Os copagos farmacéuticos, pois tamén é algo que se debería de eliminar. Esa non só o copago, sino o problema xa non é só o copago. É toda a medicación que saleu da Seguridade Social, da lista de medicamentos que cubría a Seguridade Social. Eu, no día a día do meu traballo, encontrome con moitísima xente que non é capaz de pagar os medicamentos que necesita. Desde a maioría de medicamentos que tes para calquer problema cutáneo que non entra na Seguridade Social, desde laxantes que, por exemplo, na xente de terceira idade, xente con mobilidade reducida e demais, son importantes, pois non entran na Seguridade Social, e con eso moitísimos medicamentos cada día nos encontramos con xente con
pensións precarias, con problemas de non ter traballo, non ter salarios indignos que non poden chegar a poder pagar todos esos medicamentos que salieron dentro das listas que antes cubría a Seguridade Social. Portavoz popular. Bien, pues nosotros también defendemos una sanidad pública, pero entendemos que la sanidad ya es pública. La sanidad gallega es 100% pública, las instalaciones son 100% públicas, los trabajadores son públicos, los hospitales son públicos y creo que no se hace más que invertir y mejorar la inversión en la sanidad pública. Los datos que nosotros manejamos no son los mismos que tienen ustedes. Realmente la inversión sube todos los años y realmente en los últimos años se ha hecho modificaciones, obras y mejoras y nuevos hospitales en todos los centros de referencia de Galicia. Nos hablan del concepto de los centros privados. Miren, los datos dicen que en 2005 a 2009 se incrementaron un 44% y a partir de ese momento quedaron, no solo no se incrementó, sino que se redujo. Yo entiendo que todo queremos que sea perfecto, pero creo que el sistema funciona adecuadamente. Todo es mejorable, sin duda, todo se puede mejorar, pero creo que realmente el sistema funciona. Los PACs funcionan. El año pasado atendieron 1,5 millones de consultas, de las cuales el 90% se resolvieron en el mismo PAC. Entonces nos hablan de citas de 10 días en médicos de familia, cuando la realidad es que la media es de 3. Nos hablan de las listas de espera, que el año pasado se redujeron un 10% las listas. El periodo en periodos clínicos. Hablamos de la pediatría, sí, es cierto, pero si no hay pediatras es muy difícil cubrir las plazas. Pero es una realidad que habrá disfunciones en muchas cosas, sin duda. Que hubo incidencias en un día en Santiago de 2 personas que han fallecido, sin duda, es una realidad. Pero también es una realidad que siguió el protocolo y que su muerte hoy por hoy no está identificada como por una negligencia de sistema, sino por una trascendencia vital de su proceso médico. Entiendo que todo es muy mejorable, le vuelvo a decir. Hablamos del centro de salud con sus carencias. Aquí no lo tenemos nuevo porque ustedes lo han querido. Pero bueno, la culpa es de otros. Pero la realidad es que tenemos un sistema médico o un sistema de salud que creo que es elogiable y envidiable. Y que lo que interesa o lo que debemos hacer es, sobre todo, salvaguardar su solvencia para hacerlo sostenible de cara al futuro. Que es mejorable, sin duda, pero con los recursos que hay que ser serio y discreto. Y sobre todo lo que hay que hacer las cosas con cabeza para que sea sostenible en el futuro. Realmente se han hecho grandes inversiones, todos los centros de referencia se han hecho nuevos modificados, se han hecho obras en muchos centros de salud, obras, es decir, centros de salud nuevos, y creo que eso es el camino a seguir y mejorar. Se ha reducido la eventualidad o el tema de la contratación, siendo en Galicia un 5%, cuando en otras comunidades es de un 8%. Realmente la lista de espera, somos de las comunidades que menos lista de espera tenemos, pero bueno, que entendemos que todo es criticable, todo es mejorable, pero seguimos defendiendo la sanidad pública y queremos que funcione perfectamente. No perfectamente, que funciona bien, que puede funcionar mejor sin duda, pero con los recursos que hay, viniendo de un periodo de reducción de presupuesto donde la Xunta de Galicia del 2009 tuvo una reducción de 2.000 millones, pues es muy difícil hacer crecer. Y aún así, en sistemas públicos de sanidad y de servicios sociales, la Xunta de Galicia ha crecido la inversión y ha creado muchas más plazas. La atención, que puede ser mejorable en puntos concretos o sin duda, pero que es mejor de la que se estaba haciendo, sin duda, y que se trabaja por mejorar todos los días, dentro de las limitaciones que tiene el sistema. No, perdón, o ponente. Sí, bueno, las listas de espera, bueno, eu creo que é coñecido por todos que as listas de espera, evidentemente, decrecen porque non te podes apuntar directamente. Non están abertas, entón, claro, é así de simple, non? Despois, vostede decía que os hospitais son públicos, as instalacións son públicas, ou tal cual. Mire, nós estamos, dende logo, absolutamente en desacordo con, por exemplo, unhas declaracións que fixo o presidente da Xunta, o señor Feixóo, que reflexan moi ben o que estamos falando cando falamos tamén da privatización de servicios, non? Que era a respecto do servicio de comidas nos hospitais, que, como ben sabe, está todo privatizado. O señor Feixóo dixo: o Servicio Galego de Saúde non está para dar de comer aos doentes. Xa me dirás como unha persoa que está enferma nun hospital, si a alimentación, o que se lle ha de comer, non forma parte do seu proceso de sanación, senón
se non forma parte, entón apagámonos porque eso é absolutamente anticientífico, non? É objetivo. Por lo tanto, a privatización de servicios existe. Claro que os hospitais son públicos, algúns, porque o modelo, por exemplo, do Álvaro Conqueiro xa me dirá, non? Pero o modelo non, a xestión é público, o hospital público, pero bueno, sabemos do que estamos falando. Mire, hoxe leí non sei en que periódico, porque, bueno, ao final é tanto ao longo do día, que subiron a contratación de seguros privados nos últimos 3 anos aquí na Galiza cerca dun 30%. Eso está vinculado directamente coa percepción que a poboación ten do servicio que presta a sanidade pública. Pero quen é capaz de contratar un servicio sanitario privado? Persoas que teñen unha capacidade de recursos que non é a maioría da poboación. O modelo do Partido Popular é ir a un servicio de sanidade pública asistencial para os pobriños que non teñen capacidade de pagarse un servicio privado e trasladar todos os recursos públicos, efectivamente, e todas estas políticas para que os seus amigos, por exemplo, a curmán do presidente, que traballa en empresas privadas que se están beneficiando do Servicio Galego de Saúde, sigan engordando a súa conta de resultados. Ese é o modelo de sanidade do Partido Popular. E non é que o diga o BNG, é que o din os propios profesionais do Servicio Galego de Saúde. Este día son os propios médicos, os propios colexios profesionais, os que están saindo a manifestarse a calle, son os que están vivindo o día a día esa realidade. E, por lo tanto, decir que todo está ben, que todo vai perfectamente, eso é pretender engañar a poboación. A nos parece que o Servicio Galego de Saúde é un servicio excepcional, que a sanidade pública é un ben que temos que conservar e que a día de hoxe ainda cumpre unha función fundamental de cohesión social e, dende logo, tamén de un servicio público primordial para o conxunto da poboación. Pero o que estamos vendo é que despois de tantos anos de políticas do Partido Popular, eso estáse poñendo en risco e se pode perder rapidamente. E, polo tanto, temos que reaxir colectivamente como pobo e, polo tanto, tamén o BNG está presentando esta moción no conxunto da Galiza para que o conxunto das corporacións se posicionen tamén e, polo tanto, haya unha chamada de atención potente e clara, non só na rúa, que tamén hai que facelo, tamén nas institucións e tamén en todos os ámbitos onde o pobo galego poda expresarse. Por do socialista, nada máis. Bueno, apoiar todo o dito polos anteriores interventes no sentido da defensa da sanidade pública e dicir que, claro, as listas de espera non existen porque che mandan para a privada e se non queres xa desapareceste da lista de espera, co cal as listas de espera así fanse máis cortas. Cando os mesmos profesionais se manifestan, e o estamos vendo continuamente en Santiago, que está manifestando os problemas que está tendo o Chuac na Coruña, está salindo nos medios de comunicación, é unha realidade, todos deberíamos mellorala porque, desde logo, a sanidade pública nosa foi unha referencia para outros países, o sea, foi copiada polo bo funcionamento e polos bons traballadores que en ela están. E se non hai máis problemas e non salen á luz pública é porque, desde logo, están a traballar arreo para que os seus pacientes podan sair adiante. É un problema que temos, hai que concienciarse que os recortes matan, porque matan de verdad, e os o demostramos nos últimos días. Algo máis o portavoz do Goberno? Ben, eu creo que todos o temos claro, menos algúns, non? Claro, cando di que hai que atenderonse non sei cantas miles de personas nos PACs, sí, claro que se atenden, e seguirán atendendo 80, 90 ao día por un médico. Eu, nunha das visitas que fixemos aquí ao centro de saúde, nos enseñaban pois unha sala que teñan pequena para facer
microcirurxías, cousas pequenas que tiñan, e tiñan un libro onde tiñan que facer os registros. No último ano creo que nos enseñaran que fixeran 2, cando antes facían moitas máis. Por que? Porque non tiñan tempo para facelas. E esa xente tiña que ir ao hospital cando era algo moi sencillo que nun PAC podían sustituir. Centro de saúde novo, podemos facer todo o centro de saúde novo, vamos, podemos facer o mellor, o máis grande, o máis bonito, pero como non veña o Sergas e a Xunta a dotalo de persoal, que é o que importa, de mecanismos, e mentre os PAC non teñan un aparato de rayos portátil, que fíxate a gracia que o temos nós na residencia ali tirado dende fai, non sei, 19 anos, e non o ten un PAC. Mentre esas cousas non se cambien, o demais pode casi quedar igual. As listas de espera, unhas están cerradas, xa te chamarei, collenche o número de teléfono, e outras teñome que operar do riñón, nun mes danme a primeira cita en cirurxía, desaparece a lista de espera e a seguinte danme dentro de 9 ou 10 meses. É así, o das listas de espera creo que é algo que todo o mundo coñece de sobra como son o trexemaneses das cifras e como se manexan para parecer máis curtas. Pero a realidade é a que é. Cada vez a atención sanitaria vai prexudicando a cidadanía. Os contratos, evidentemente, siguen habendo moitísimo contrato basura, moitísimo. Eu movo-me nesa área, teño moitos amigos, lle digo, contratos de un día sí, un día non, de lunes a viernes, fin de semana xa non me van ni me cotizan a Seguridade Social, vamos a contratar o lunes, para a mesma plaza, para a mesma vacante. Igual lle chaman a forrar recursos, sí, pode ser, non sei. Plazas sin cubrir, xente que, polo que sea, ponse enferma e agora, en vez de resolverlo aquí, hai que chamar a Santiago, con que falas de Santiago non coñece o hospital para nada, non sabe quen chamar, pois quitamos un dunha planta, levámoslo para outro e así, pois, temos un bailando de planta en planta. Esa é a realidade. Eso é así. Evidentemente, o noso voto vai a ser favorable. Partido Popular. Bueno, yo sigo convencido de que tenemos una buena sanidad, creo que algo lo que coincidimos todos. Sigo convencido de que todo es mejorable, pero también estoy convencido de que las cosas funcionan aceptablemente bien, independientemente de que habrá disfunciones que puedan mejorarse. Miren, hay más médicos en los PACs de los que había hace 4 años. Los PACs funcionan, no sé si a la perfección, pero funcionan. La asistencia es buena, las listas de espera se reducen. Hablamos de la comida. Mire, somos la comunidad autónoma que invierte más en comida por paciente que de toda España. Realmente hay un programa que salió no hace mucho, que supongo que todos hemos visto. Digamos que, oye, aquí se gastaba de media, creo que el menú era 13 euros y pico, cuando en Castilla-La Mancha eran 3 euros y medio y en otra comunidad autónoma eran 6. Yo no sé si es mejor o peor. Entiendo que eso es cada gusto de cada uno, pero realmente se hace un esfuerzo grande en todas estas cosas. Y creo que es bueno verlo y contrastarlo. Es bueno ver que realmente aquí te atiende un médico de familia en 2 días, en Cataluña en 15 o en 13, en Andalucía en 7. Es decir, yo no digo que nadie sea perfecto, porque creo que la perfección no existe y creo que todos buscamos mejorar las cosas, pero creo que también lo que hay que ser realistas. No podemos hacer de la singularidad la generalidad. No podemos hacer de un caso singular la general. Sé que, miren, aquí en esta comunidad autónoma es donde hay menos, dentro de la problemática del encadenamiento de los contratos, que todos sabemos que existe, es donde menos porcentaje hay en otras comunidades y la intendencia es a mejorarlo. Pero vaya, ustedes piden la perfección. Y sobre todo, mire, fuera de estas cosas que al final creo que todos estamos de acuerdo que la sanidad es un valor importante, la salud es creo que lo más importante de la persona y creo que más vamos a cuidar. Pero sí que es lo que no compartimos nunca, no compartiremos esta afirmación siempre que hacen de que el modelo del Partido Popular. Mire, si ha habido el gobierno que más ha invertido en sanidad en nuestra comunidad autónoma y los gobiernos del Partido Popular. Es que eso es una realidad. Después le gustará ahí en la inversión. Bueno, no sé si a lo mejor es mejor el modelo de sanidad que ustedes muchas veces defienden hoy de Venezuela, que yo tengo amigos allí, cada 2 meses tengo que mandar medicinas. No, es que esto es así. Oiga, o de Cataluña, yo no digo a nadie, no hablé de usted. Pero es una realidad, es que es lo que hay. Es decir, oiga, yo no sé cómo siempre hablamos de modelos diciendo que el Partido Popular, oiga, la realidad es que es el gobierno que más ha invertido en sanidad.
en sus periodos de gobierno. Será discutible cómo se hace, le gustará más a unos, a otros le gustará más. Es esto la misma afirmación de todos los médicos. No habrá médicos, igual que médicos. Yo el otro día escuché la entrevista que le han hecho al jefe de servicio de cardiología del CHUS, un referente tanto profesional como personal, tanto a nivel nacional como internacional, y hay que escucharlo, porque hay médicos que dicen una cosa y hay médicos que dicen otra cosa. Y realmente, oye, te hace mucho que pensar en muchas cosas. Las generalidades llevan afirmaciones de ese tipo, y creo que la realidad no es esa. La realidad no es esa ahora. Que es mejorable, sin duda, todo es mejorable. Todo eso puede hacer mejor, pero la realidad es que el día a día hay que irlo mejorando poco a poco, y la realidad es que el modelo funciona, que se va mejorando, y que todo este planteamiento catastrofista que ustedes plantean no es la realidad que existe. Ben, xa tardaba en salir Venezuela, cara, que joder, macho. Xa pensei que o Partido Popular da Pobra non estaba dentro da línea política que marca o Partido Popular. Xa tardaba en salir Venezuela. Benvidas ese Venezuela. Agardemos próximamente que salga outra vez Z e demais chascarrillos en lugares comuns que o Partido Popular transita cando non ten argumentos con que rebatir a argumentación dos demais. Bueno, en fin, para rematar isto que xa está máis que debatido, non hai simplemente un refrán gallego que lle ven moi ben aquí a intervención do Partido Popular. Non hai peor cejo que non quere ver. Pasamos entonces a la votación de la moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Y apróbase con 5 votos en contra. Pasamos ao punto número 7, moción do Grupo Municipal do BNG respecto da recuperación do cruceiro de San Lázaro. Tengo palabra portavoz. Ben, este Grupo Municipal presentou en diferentes ocasións a este pleno propostas, mocións a respecto do patrimonio da Pobra do Caramiñal. Recordo eu aquí na moción que precisamente en novembro de 2015 aprobouse por unanimidade unha moción que eu defendín na que un dos acordos decía o seguinte: o Concello de A Pobra do Caramiñal deseñará protocolos de actuación e recuperación dos elementos do patrimonio cultural que animen e involucren a participación da cidadanía, moi especialmente a da xente nova. Fago constar despois unha serie de hitos e de leis que teñen que ver co punto que estamos a tratar, pero se me permiten vou directamente ao que nos interesa, que é a parte máis, que é a parte do ben que tratamos, que o Brena propón que recuperemos. Moitos da Pobra do Caramiñal, posiblemente todos os que estamos aquí, pero desde logo todos estamos aquí non, pero posiblemente moitísimos recordaremos que durante moito tempo na rampa de San Lázaro, ao lado daquela escola e ao lado daquelas ruínas da fábrica de salgadura, houve durante moitísimo tempo un cruceiro que nós como nenos coñecíamos como Cruceiro de San Lázaro, que moito tempo despois, precisamente polo pexón aprobado no tempo do goberno do Partido Popular, pudemos saber que se definía ou que se situaba, entre os séculos XVI e XVII e que se describía deste xeito. Situado agora nunha finca particular, o cruceiro é un dos máis antigos do municipio, correspondéndose cunha tipoloxía tradicional dos cruceiros de fuste composto por unha columna prismática e capitel moi estilizado, ornamentado profusamente con motivos vegetais, que se integra ao grupo escultórico que remata a composición formado pola imaxe de crucificado e o descendemento no reverso. A valoración e interese que lle dá o pexón da Pobra do Caramiñal é con gran valor polas calidades histórico-artísticas, cunha factura bastante original na que destaca a labra inxenuista dos seus diversos elementos figurativos seguindo o patrón de imaxenería religiosa de raíz popular. Hai quen di que este cruceiro, este fermoso cruceiro do século XVI, tería algunha relación precisamente co convento franciscán que estaba na zona de Santo Antón, no Xobre, que cerraría dese modo unha parte do litoral do noso concello.
A cuestión está en que, de repente, en algún momento nos anos 80, nós non somos capaces de definir cando, nin creemos que teña maior importancia, pero alá nos 80, na súa metade, máis ou menos coincidindo cas obras do novo porto comercial, de repente ese cruceiro desapareceu do seu lugar habitual, aparecendo tempo máis tarde, anos máis tarde, na finca de Castro Dios, onde agora recoñece ou sitúa o propio Pexón, que finca particular, Rúa de San Lázaro, Santiago del Deán, cruceiro de Castro Dios. Entonces, o que vimos a propoñer aquí a corporación precisamente son estos acordos. Primeiro, comisionar un estudo que constate a titularidade deste cruceiro como ben afectado. 2. Abrir un expediente de investigación patrimonial para coñecer as circunstancias do traslado dun ben público a un ámbito privado, en especial se se dispón de antecedentes administrativos documentados. E 3. Proceder á recuperación deste cruceiro para a súa posterior instalación en lugar de dominio público. Ten a palabra o Ciro Socialista. Eu estaría de acordo completamente ca moción, pero no penúltimo párrafo da exposición de motivos onde di o cruceiro foi desplazado da súa localización original e depositado irregularmente. Dice que con premeditación, alevosía e quen sabe se con nocturnidade. A ver, eu, xente desa zona, di o que se está dicindo aquí desde o BNG, non? Que estaba na Rampla e despois misteriosamente aparecera na finca de Castro Dios. Todo eso o teño escoitado, pero, home, a mí dame medo que lle chegue aos descendentes desta familia esta moción, que é un documento público, e que se sintan insuriados, e que nos leven ao xuzgado. Pois a verdade, non me apetece. Simplemente, si me vou a abster, vai ser por esa frase, porque non me parece que debe de constar nun documento público, porque nós non sabemos se o fixeron con premeditación, con alevosía ou como fixeron. O certo é que apareceu ali, e non estaba ali, non era dali. É a única pega que lle podo poñer esta moción, pero eu nestas condicións, digo sinceramente, por precaución, eu vou abster. Non polo que di a moción en sí, pero entendo que ese párrafo, esas palabras dentro dese párrafo, pois non me parece que están, pois, fora de lugar dentro da moción. O sea, a ver, a ser un documento público, non? O que o digamos, o mellor, verbalmente, o que se diga tal, pero, bueno, para plasmalo, me parecen un pouco fuertes. Ten a palabra o Concello de Cultura. Ben, boas noites. Nos Pobra, o Goberno pensa que efectivamente, habendo unha lei vixente naquel momento, non? Que era a lei do 63, que protexía os bens patrimoniais, pois de alguma maneira se cometeu unha irregularidade movendo un ben patrimonial, un cruceiro, dun lugar público de titularidade pública a unha finca privada. Entón, digamos que as circunstancias en que se fixo non son ben coñecidas, non? Non sei se con nocturnidade, se con alevosía, pero o certo é que ese cruceiro non debería estar ali. Se supón que estará en depósito, posto que non hai ningún documento que acredite ninguna outra cousa. Tampouco se entende moi ben que naquel momento que había unha lei vixente a nivel estatal, aínda non a nivel galego, que foi máis tarde, non? Pero sí que había unha lei que protexía todos estes bens, pois fora permitido, de alguma maneira, pois este traslado, non? Entón, nos imos votar a favor, pois polo menos para investigar e tratar de devolver este ben patrimonial a un lugar público que está acreditado que é propiedade do Concello da Pobra do Caramiñal e que ademais hai documentos gráficos, hai fotografías do lugar onde estaba e hai suficiente documentación, cousa que falta en outros casos, non? Que ao mellor hai outros
outros bens patrimoniais que seguiron o mismo camiño, pero neste caso pois parece que hai documentación suficiente para poder iniciar pois unha investigación ou un proceso de devolución. O Partido Popular. Bueno, estamos de acuerdo en que realmente si es parte del patrimonio municipal hay que recuperarlo y hay que hacer el expediente correspondiente. También coincidimos con la portavoz del Partido Socialista que el párrafo previo a los acuerdos ya hace una prejuzgación de situaciones que a lo mejor pueden ser o no ciertas. Siendo conscientes de que realmente debemos hacer los trámites precisos y necesarios para recuperarlo, le pediríamos a la BNG que eliminara ese párrafo porque realmente no tiene... No entendemos que es una prejuzgación de un tipo de actitudes que pueden ser ciertas o no. Y creo que al menos habrá que escuchar a las personas que están hoy depositarias de ese bien o lo que tengan para saber sus circunstancias antes de prejuzgarlos. Ben, o Brega non vai retirar esas palabras. Non vai retiralas porque, aparte de unha especie de fórmula literaria, si buscaran ben o significado de cada unha delas, non terían por que ter medo a manchar as súas manos en absoluto. De calquera maneira, estamos a falar do traslado de unha peza que ten a súa complexidade, non se pode facer sin premeditación, non pode aparecer, non pode voar desde a rampla ao lugar onde está agora, non se pode mover sin que haya unha premeditación cando se saca, non se pode mover sin que non haya un empleo en modos e formas, que significa que sea empleo de medios e modos e forma para manter e finalizar unha acción, toda a notoriedade, home, pois, quen sabe cando foi. De calquera maneira, non imos retirar. Aquí o que ten importancia, señores, e o que nós queríamos realmente resaltar, o que queremos resaltar, unha vez máis, é a defensa do que consideramos que é de todos os veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal. E é moi probable, como di a concelleira, a señora Genoveva Hermo, que este en depósito. E o vaya. Nos non andamos buscando delitos debaixo das actas e do demais. O mellor está en depósito. Quen sabe se con bo criterio naquele momento decidiron que por as obras que se iban a constituir ou se pensaba facer algo naquela zona podía estar mellor en outro lugar e se depositou ali. É moi probable. O gallán. A cuestión é en que nós temos o convencimento, e así o teñen quen con nos falou despois os veciños daquela zona, xente de certa idade, incluso de máis idade que recordando precisamente a ubicación libre e pública de ese cruceiro. Do que se trata, tamén é verdade, coincidimos ca concelleira, ca señora Hermo, no sentido de que hai outros elementos que habería que traballar deles ou insistir sobre eles ou abrir expedientes sobre eles. Ten razón, pensamos que ten razón, pero o motivo polo cual nós non fixemos unha reclamación xeralizada sobre estes elementos, incluso sobre aquel cruceiro do campo de fútbol e demais, foi precisamente para non diluir. Pretendemos, ao individualizar, traballar sobre algo en cuestión e non deixalo nun acordo etéreo, sin definir, entendemos que é máis efectivo para o fin que se trata, que precisamente comprobar si cando nos anos 80 se trasladou ese cruceiro, se cumpleu o que decía daquela a lei franquista do ano 63, de que os propietarios de escudos, emblemas, piedras heráldicas, rollos de justicia, cruces de término y demás piezas y monumentos de análoga índole, cuya antigüedad sea de más de 100 años, no podrán cambiarlos de lugar ni realizar en ellos obras o reparación alguna sin previa autorización del Ministerio de Educación Nacional. O gallá que aparece esa previa autorización, o gallá que aparezca de que eso é un depósito, será todo máis fácil precisamente para conseguir demostrar
a titularidade patrimonial deste ben que queremos recuperar e, polo tanto, que no futuro, acordando con patrimonio, con que corresponda, que a parte da administración que corresponda, se sustituye nun lugar donde a xente poida disfrutar tranquilamente da súa contemplación. Portavoz socialista, algo máis? Nada, pois ratificar no mismo, eu estou de acordo coa moción, coincide o que eu escoitei da persoa de San Lázaro co que se di, pero eu, ante non retirar esas comas que non interrumpen para nada o sentido da frase, porque quedaría o cruceiro foi desplazado da súa localización original e depositado irregularmente na metade dos anos 80 do pasado século. Quedaría perfectamente, eu digo sinceramente, pero eu non estaba ali, non sei se fixeran con premeditación e podemos estar inxuriando a unha determinada familia. E, por lo tanto, eu vou máis ter. A concelleira, Non teño nada máis que engadir. polo Partido Popular. Bueno, pues coincidimos en lo mismo. Realmente entendemos que hay que recuperarlo, pero creo que tampoco lo podemos juzgar sin conocer si realmente es un depósito o fue una usurpación o fue otra cosa. Y entendemos que coincidiendo con el fin de recuperar parte de nuestro patrimonio no podemos, ya que el bloque nacionalista gallego no quiere modificar o sustituir el párrafo, vamos a abstenernos también al tema. Ben, simplemente lembrar que o que aprobamos son os acordos, a explicación de motivos é propia de cada grupo, pero bueno, non vamos a intentar condicionar votos de máis grupos postos. Votos a favor, votos en contra, abstencións, e aprobouse con 7 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos ao punto número 8, moción do Grupo Municipal do PP relativa á reiteración da reducción do tipo de gravame sobre o valor catastral dos bens inmobles. Bueno, hace 2 años, realmente en el pleno de enero del 2017, este grupo trajo una moción para reducir el tipo impositivo de gravamen de los bienes inmuebles, moción que se aprobó por mayoría del pleno con el voto en contra del gobierno. El gobierno que en su momento dijo que realmente, independientemente de que podían compartir o no el tema de la reducción de la tasa impositiva, no estaban de acuerdo en hacerla de esa forma, sino que ellos tenían otro planteamiento para hacer la reducción de ese tipo impositivo, de ese gravamen. 2 años después no han ni traído una modificación de la ordenanza para hacer cumplir ese acuerdo que se aprobó por mayoría, ni han planteado otro tipo de planteamiento que quisieran seguir en el criterio de establecer los tipos impositivos, por lo que nosotros lo que proponemos es reprobar y recusar tanto al alcalde como a la concejala de Dinamización Económica por no haber respetado el acuerdo del pleno y tampoco por no haber hecho aquello que decían que iban a hacer, que era traer una alternativa impositiva distinta a la que nosotros proponíamos. Portavoz socialista. Eu votei a favor desa moción porque entendo que había que revisalo. Cando se fixera a revisión catastral naqueles momentos da burbuja económica, algúns inmobles pois realmente tiñan o valor real do mercado. O valor catastral enténdese que é o 50% do valor do mercado. E hai algunhas obras, sobre todo obras novas, cando se fixo a esa determinada revisión, que están no auténtico valor do mercado ou quizá aínda por riba. Entonces, bueno, pois votín a favor, en consecuencia, vou votar a favor desta moción. Noelia. Ben, bueno, nos naquela ocasión, naquela moción, que de todas maneiras os acordos daquela moción non teñen absolutamente nada que ver co acordo desta moción, non? Porque naquela que se pedía era esa revisión. Pero daquela xa argumentamos, non, que a subida do catastro non foi unha decisión municipal, non foi unha decisión que se tomou aquí. A cuestión é que, por unha parte, nunhas institucións se aproban unhas subidas que ao mellor non eran efectivamente apropiadas porque iban case ao valor do mercado e que logo se lle pide aos concellos que asuman as consecuencias desas subidas e incluso que renuncien á recadación. Os concellos teñen moitos problemas de financiación e moitos servizos aos que facer fronte.
É difícil conxugar, ás veces, a necesidade de financiación coa prestación de servizos e con non gravar aos veciños e veciñas dun municipio con excesivos impostos. Efectivamente, ten razón o Partido Popular cando di que naquela ocasión o goberno municipal quedou en que, independentemente do resultado da votación, que había que darlle unha volta a cuestión de tasas e impostos e que traerían algunha proposta e que non a trouxeron, como sucede en tantas ocasións, en que se aproban as mocións e logo non se cumpren os acordos, non é ninguna novidade. É certo que isto non debería de ser así e é certo que, en certa maneira, merece unha reprobación, pero o que o BNG quixera é que efectivamente se revisen non soamente o que é o gravamen do catastro, sino o que son as tasas e impostos municipais para ver cal pode ser a mellor solución ou a posibilidade que pode beneficiar ao mesmo tempo a veciños e veciñas e non producir un excesivo andorba nos ingresos do Concello. Daquela o BNG abstívose na votación porque non tiñamos claro que esta puidese ser a solución nin para os veciños nin para o que son os ingresos do Concello e nesta ocasión tamén nos imos abster. Tengo palabra a portavoz do goberno. Bueno, como todos saben, hai unha proposta do Pleno, pero logo a proposta ten que traer ao goberno e ten que ser unha proposta de goberno na que o goberno ten que creer. Como dixemos aquí, nós consideramos que o IBI é o imposto máis progresivo que teñen os concellos e que grava dependendo do que ten cada un, non? Canto máis tes en bens inmobles, máis pagas, canto menos tes, menos pagas. A realidade é que, tal e como se planteaba aquí esa proposta que foi aprobada neste pleno, de certo, pois máis ou menos se trataba de rebaixar nun 10,8% o que é o gravamen, non? O que é o imposto. Cando un analiza as consecuencias, porque claro, chegar aquí e traer unha moción sin analizar exactamente as consecuencias, pois dámonos conta que iso supón unha merma no que é na recaudación municipal de casi 180.000 euros. Esos 180.000 euros que logo cando analizas e te das conta que das 5.000 facturas, ou perdón, recibos, máis ou menos 5.000, estou buscando o dato, de IBI, pois 3.082 pagan menos de 200 euros, estamos vendo que para reducir o ingreso do Concello casi 180.000 euros, pois o que abaratas no recibo de IBI a moitísimas familias deste Concello é máis ou menos 20 euros anuais. Evidentemente, os propietarios de moitos bens, os que máis bens teñen, reducirían bastante máis o gravamen, o sea, sería a lei moito máis económico. De feito, persoas ou familias que teñen máis dun men, multiplicarían por moito. Eso, evidentemente, vai a ter unhas consecuencias desiguais. Algúns lle vai a supoñer moi pouca rebaixa e outros, evidentemente, multiplican por 5, por 6 e incluso por máis. Esa rebaixa depende do que un ten. Por lo tanto, nos consideramos que precisamente o IBI era o imposto ao mellor que menos había que reducir. Hai outros impostos que poden realmente supoñer unha baixada tamén de ingresos por parte do Concello, que, evidentemente, rebaixar impostos supón rebaixar ingresos, non?
que a baixada sería menor, pero en cambio que pois implicaría unha mesma cantidade ou máis ou menos partidas para todos os veciños, como pode ser vehículos ou como pode ser, por exemplo, lixo, vale? Porque pagan máis ou menos a diferencia entre o que máis paga e o que máis paga, o que máis paga e o menos paga é moito menor, polo tanto, digamos, a rebaixa iba a ser máis equitativa a todo o mundo e non progresiva, polo tanto, uns iban a pagar menos que outros e, claro, ibas a notar enormemente nas arcas do Concello, porque 180.000 euros dan para moitas cousas. Entonces, vendo eso e, ademais, pois, estaba falando de hai 2 anos, vaise dando conta as necesidades que ten este Concello. Nestes 2 anos aumentáronse servicios, pois, de distinto tipo, que logo, se lo dudan, pois o comentaremos. Levouse a cabo pois un gran traballo en todo o que é mantemento de edificios públicos que estaban realmente moi abandonados. Estamos falando de miles de euros. Asumiuse pois un novo servicio, como é o centro de día. Son moitas cousas que hai que afrontar, evidentemente, con cartos, e se sobra remanente dá precisamente para poder levar a cabo obras como as que queremos levar agora, do Polideportivo Municipal, ou outras que todos coñecemos aquí, que son imprescindibles para que este Concello pois vaya ben. Polo tanto, decidimos que non era o momento desa rebaixa, porque iba a ter consecuencias desiguais para a maioría dos cidadáns. A maioría dos cidadáns apenas iba a supoñer unha rebaixa importante, en cambio, para os servizos é importantísimo. E esa é a razón pola que a día de hoxe pois todavía non decidimos pois traer a este pleno esa rebaixa de IBI, nin tampouco neste momento de ningún outro tipo. Ten a palabra o portavoz popular. Bueno, nosotros trajimos una propuesta, llevamos en nuestro programa de gobierno y que además creo que es justa y necesaria, porque todos somos conscientes que en nuestro ayuntamiento se ha producido una revisión de las valoraciones catastrales, lo que ha supuesto 2 cosas: afloramiento de bienes que antes, por diversas circunstancias, no estaban declarados, y por otro lado, la actualización del precio del bien y una mayor recaudación. Lo que entendemos es que esa actualización no tiene que ser una fuente de ingreso para el ayuntamiento, porque se regula todo un sector que probablemente es importante, pero lo que no puede ser tampoco es que los vecinos de la Puebla tengan que pagar un tipo contributivo por el tipo de gravamen, por la recaudación del IBI superior al resto de la comarca. No es cierto, somos hoy el municipio que tiene una contribución del IBI, el tipo de gravamen más alto de toda la comarca. Nada más, ¿no? Bueno, podemos, el tema de decir que no, le digo que sí, y no, sí, también lo tengo yo aquí. Es decir, no, si no es un tema de tal, independiente, es más, mire, independientemente de eso, que para nosotros es importante, porque al final es dinero de los vecinos, y creo que se ha producido un incremento en la recaudación que tiene que ser suficiente para dar los servicios, si no lo que hay es que gestionarlo mejor. Ustedes, cuando estaban en la oposición, reclamaban muchas cosas que ahora parece que se dan cuenta que no son así, pero bueno, lo que sí es cierto es que al final ustedes, como usted bien dice, son gobierno y pueden traer al pleno lo que ustedes quieran. Aunque se apruebe por mayoría o aunque se apruebe de cualquier manera. Es una buena forma de ser transparentes y de tener el consenso de las historias. No, está claro, y ustedes pueden aplicarla como quieran, pero también puedo decirle lo que pienso al respecto. Ustedes, oye, después, si no respetan la mayoría, tendrán que también asumirlo, ¿no? Porque es una realidad. Nada más, y lo que decide la mayoría no se respeta, pues oiga, es un tema democrático curioso, pero es una realidad, que es su potestad, sin duda. Si no, oye, nadie ha dicho que fuera ilegal. Pero sí que también lo que es sorprendente es que después de 2 años, donde nos dicen lo mismo que nos están diciendo hoy, que ustedes barajan otras opciones o pretenden hacerlo de otra manera, pues no hayan traído nada. Porque a lo mejor nos hubieran hecho otra propuesta y a lo mejor nosotros estaríamos, pues hoy, aceptablemente convencidos o no. Pero lo que no es de recibo es que durante 2 años, al menos 2 años, los vecinos de la Puebla han estado pagando más de un tipo de gravamen que podían haberse evitado si ustedes hubieran hecho las cosas o respetado, independientemente que lo compartieran. Por eso, el sentido de la moción. Partido Socialista. Obrigado. Algo máis se ha oucido do goberno? Non, que non é certo que Boiro e Ribeira teñen un gravamen menor no IBI maior nos coches, nos vehículos, e Rianxo teno por encima do que ten a Pobra, e somos unha comarca que ten 4 concellos. Por lo tanto, non é certo o que está dicindo, non somos os que máis e máis, estamos no tercio máis barato de toda a provincia da Coruña.
tampouco somos dos que máis pagamos de toda a provincia da Coruña, porque somos dos que menos pagamos. E, ademais, xa lle expliquei, e eu creo que vostede mesmo pode ver os datos, que máis de 3.000 recibos, 4.000, se contamos menos de 300 euros, terían unha reducción de entre 20 e 30 euros anuais. 20 e 30 euros anuais. Por lo tanto, a reducción non sería tan significativa se temos en conta o que se supón para os concellos, para o Concello da Pobra. Entón, todo eso, ao mellor, habría que estudiar, rebaixar outro tipo de impostos, incluso aquí, ao principio da legislatura, unha proposta dun técnico para estudiar un cambio en canto aos impostos que non estiveron de acordo e non se levou a cabo. Por tanto, sabemos que cando abrimos calquer tipo de ordenanzas, sabemos como entramos e non como saímos, porque aquí todos pensamos de forma diferente. Evidentemente, tamén hai unha parte ideolóxica. Evidentemente, está claro que desde o punto de vista dun partido de dereitas é normal pensar que canto menos se recaude, máis quede nas mans dos particulares, pois mellor, pero mellor os servicios públicos non se darían da calidade en que se poden dar. Entonces, nos apostamos por continuar ahora mismo con este imposto tal como está, que ademais é un imposto que se aprobou, supoño, por maioría neste pleno, e apostar polos servicios e polo mantemento e por mellorar as instalacións e os servicios do pobo no seu conxunto. E, bueno, no momento que sexa posible, o mellor con unha maioría máis, digamos, cunha maioría diferente, se pode chegar a un acordo de outro tipo. Ahora mismo, sabemos que é moi difícil. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Mire, el tipo de gravamen del impuesto de bienes inmuebles es más alto de la comarca. No, mire, yo estamos más altos que Rié, no sé, desconozco Rié, desconozco Rié, estará igual que nosotros, perdón, si me quiere dejar, desconozco Rianxo, pero sé que estamos más altos que Boiro, estamos más altos que Rié y estamos más altos que Portugués. No, yo, mire, tenemos el tipo de gravamen más alto, no sé en los vehículos, lo desconozco, sinceramente, y con toda la humildad lo digo, que no tengo ningún problema, pero sí que tenemos el bien inmueble. Si es una penalización que una persona de nuestro municipio tenga patrimonio, pues oiga, yo no discrepo de eso, porque puede tener usted mucho patrimonio y puede tener poca liquidez. Y yo creo que a la gente hay que darle lo que tienen. Lo que no podemos estar pagando tiene una diferencia de gravamen. ¿Que eso supone una diferencia de recaudación? Sí, pero también se ha ganado recaudación con la mejor autorización de las valoraciones de los bienes inmuebles. Entonces, oiga, lo que no podemos es seguir con una dinámica que no tiene sentido y, sobre todo, ustedes debían ser consecuentes, porque antes hablaban de lo contrario. Nosotros siempre hemos hablado de bajar el tipo contributivo y somos, ahora, antes de ustedes, 2 años para tener una propuesta, es muy bonito decir, oye, no se va a aprobar, pero si usted no trae una propuesta, es imposible ya aprobarla, porque podemos estar o no de acuerdo. Pero si ustedes quedan de traer una propuesta diferente, que es lo que nos dijeron hace 2 años, al menos denos la duda de que si nos la traen podríamos o no compartirla, o al menos podríamos o no matizarla. Pero si ya no la traen, encima la culpa no va a ser de los demás que no la vamos a aprobar. Venga, tengan ustedes al final, hagan aquello a lo que se comprometieron en aquel momento, que era traer algo. Si no lo traen, pues oiga, las circunstancias y los reflejos son estos, no es otra cosa. Bien, procedemos a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. E apróbase con 4 votos en contra e 3 abstencións. Facemos un descanso. Bueno, se fuma a lo mejor, ¿no?